Ola a todos, benvidos, namasté a unha nova clase de yoga, a nosa clase número 7. Hoxe imos facer un yoga máis dinámico, esta clase para principiantes, pero hoxe imos poñer un pouquiño máis de dinamismo. En calquera caso, escoitade sempre o voso corpo, se algo non é para vos non podemos facer, hai opcións igualmente para que podamos ter un ritmo máis suave. Pois nada, preparámonos que empezamos. Pois empezamos, imos alinear os nosos pés con pelvis, poñémolos xusto debaixo da pelvis, mantemos as rodillas relajadas, sentimos como está a nosa pelvis encima dos pés, os ombros encima da pelvis, cabeza encima dos ombros, elongamos a espalda, mantemos as rodillas relaxadas, os ombros tamén, e intentamos distribuir o noso peso nas plantas dos pés. Pechamos os ollos uns segundos. Conectamos ca respiración. Escoitamos a nosa respiración. Inhalamos profundo, deixando que enchan os pulmóns. Podemos poñer as nosas mans encima das costillas. Ao inhalar sentimos como expanden. Imos traballar hoxe tamén nesta respiración torácica. As costillas se expanden, o ombligo vai adentro, barriga dentro. Ao exhalar, as costillas baixan, intento manter o ombligo dentro. Inhalo, expando costillas aos lados, ombligo dentro, manteño aí a barriga, exhalo, vacío os pulmóns. Eu busco esa contracción, un pouquiño abdominal. Inhalo, expando, exhalo. Inhalo, expando, exhalo. Unha máis, exhalo. E sigo respirando, sentindo esa respiración nos pulmóns, intentando manter o abdomen activado durante toda a clase. Relajamos os brazos, visualizamos o noso corpo, o noso esqueleto, a nosa posición na que estamos agora mesmo. E imos balanceando moi despacio hacia adiante, levando pesos os dedos dos pés e hacia os talóns, moi suave. Se nos incomoda ter os ollos pechados, podemos abrir. Mente en movimento moi suave, diante e atrás. E agora imos un poquinho hacia un lateral e hacia outro. Sinto o peso que se vai hacia un borde dun pé e hacia outro. Intentamos agora dibuixar como un círculo. Levanto peso os talóns, bordes, dedos dos pés. Abre os ollos e isto che molesta ou perdes o equilibrio, está ben. Vale, centramos o noso peso. E despacio imos subindo os brazos mentre doblamos as rodillas. Inhalo. Podemos manter os ollos pechados ou abrilos, se isto non é para nós, baixo polo centro. Inhalo, subo os brazos polos lados, palmas arriba, doblo as rodillas. Exhalo xunto as palmas das mans e baixo polo centro do corpo. E unha máis, inhalo, grande, exhalo, baixo polo centro. Agora sí que podemos ir abrindo os ollos. E movemos a cabeza hacia un lado, miramos a un lado, centro, e miro outro lado. Inhalo, centro, exhalo, miro. Inhalo, centro, exhalo, miro. Miro, facemos os balanceos de un lado a outro, intentando que os ombros non suban.
Estiro a parte de atrás do cuello. E agora vou deixar que o tronco se mova tamén ca miña cabeza. Inclínome un pouco hacia un lado, redondeo diante e vou hacia outro lado. E volvo con lo mismo camiño, vou dun lado ao outro, intentando manter a pelvis aí encima dos pés, solo é o tronco que redondea. Eso. Vale, xa nos podemos ir incorporando, volvemos a alargar a espalda, estiramos os brazos a un lado, facemos uns círculos cos codos hacia dentro, fora, e nas muñecas movemos os dedos das mans, círculos a un lado e ao outro lado. Vale, despegamos os talóns, imos levantando un e outro, flexionando ben o pé, quentando ben as nosas articulacións dos tobillos. E manteño as rodillas dobladas, círculos nas rodillas, movimos a un lado. Suave, outro lado. E imos manter aquí as mans nos muslos. Imos facer a posición do gato vaca de pé. Entón, inhalando, abrimos o peito, miramos adiante. Arqueamos un pouco a espalda, o cu vai hacia atrás. Exhalando, empujo aquí os meus muslos, redondeo a espalda contra o abdomen e miro o ombligo. Inhalo. Abro, miro adiante. Exhalo, redondeo a espalda, miramos o ombligo. Contraemos o abdomen. Inhalo, abro, miro adiante. Exhalo, redondeo. Inhalo. Exhalo. Unha máis. Inhalo, abro o peito, miro adiante. Arqueo a espalda, exhalo. Redondeo, contraio o abdomen. Miramos o ombligo. Imos manter esta contracción abdominal, entrelazamos as mans diante e giramos as palmas das mans hacia fora. Empujo hacia fora, manteño esa contracción no meu abdomen, espalda redonda. Empujo, empujo, me quedo aquí, respiro. 3, 2, 1, subo, inhalo. Exhalo, vou a un lado. Veña, contraio glúteos, empujo a miña pelvis ao lado contrario. Exhalo. Inhalo, centro cuidado cos ombros, intento mantelos hacia baixo, lonxe das orellas. Inhalo, largo, exhalo, inclino hacia outro lado. Tadasana, montaña inclinada. E subo. E agora imos facer uns círculos co torso. Entón imos adiante, manteño o abdomen agarrado, a pelvis encima dos pés. Vou adiante. Lado, abro un pouco hacia arriba. Facemos 3 círculos completos. Un hacia un lado, un máis. E cambio o sentido do círculo. Vou diante, redondeo, abro, inhalo, exhalo. 2, imos un máis. 3, baixamos os brazos, círculos nos ombros, separamos as pernas, nos abrimos pelvis, rodillas, e doblamos as dúas rodillas. Imos facer hoxe a posición da diosa, unha boa separación nas nosas rodillas, dedos dos pés tamén hacia fora, rodillas apuntan os nosos dedos dos pés, espalda recta, levamos o pubis hacia o ombligo, abro pelvis, doblo os meus codos. Podemos aquí sentar os nosos dedos pulgar e anular o índice, ombros relajados, quedamos aquí, forza nas pernas, 5 respiracións, 4, 3, 2, 1, estiro rodillas, arriba os brazos, inhalo, exhalo, me quedo, outra vez, 5, 4, pubis hacia o ombligo, 3, 2, 1, estiro arriba, pés paralelos, non o outro, dedos dos pés mirando hacia diante, mans a cintura, inhalo, miro arriba, exhalo, doblo,
dende a pelvis, dende a articulación do fémur, sino dende a cintura e baixo. Relajo o cuello, me quedo colgando. E intento estirar ben as pernas, pero podemos doblar o que necesitemos. Soltamos as mans e imos abrir outra vez os dedos dos pés hacia os lados para balancear. A un lado doblo unha rodilla e a outra. Si manteño o abdomen activado, respiro natural. Intento respirar todo o tempo pola nariz. Eso, deixo que se estiren aquí aductores, pernas. Vale, volvemos a poñer os pés paralelos un ao outro, mans a cintura, miro adiante, subo elongando a espalda, a cabeza inicia o movimento, veña, sinto que se activa a parte de atrás das miñas pernas, sinto peso nos talóns, inhalo arriba longo, e doblo, vale, imos ao centro outra vez, e imos comenzar cun saúdo, vinyasa, vale, imos facer un yoga un pouco máis fluido. Se isto vai moi rápido, non é para min, quedámonos nunha postura e esperamos a terminar a secuencia, vale? Poñémonos na parte de diante da esterilla. Se vai moi rápido, me mareo, digo vos agora onde nos quedamos. Entón, alineamos pés con pelvis. Primeiro imos empezar quentando con 3 medios agudos. Sí, isto facémoslo todos. Entón, separo os dedos dos meus pés o máximo posible. Distribuo o peso nas plantas e intento tamén activar os aductores levantando un poquinho as plantas dos pés. Si, manteños aí activados. Teño dedos separados. Crecemos aí. Espalda larga, pubis hacia o ombligo, cuello largo, ombros abaixo, lonxe das orellas, dedos das mans hacia a terra. Si, imos a subir os brazos polos lados, inhalando palmas arriba. Miro arriba, exhalo baixo, elongando a espalda. Inhalo, subo ata metade, agarro o abdomen, podo poñer as mans nas rodillas. Exhalo, solto todo. Inhalo, subo cabeza, peso os talóns, empujo cos meus talóns e subo. Brazos aos lados, baixo polo centro, exhalo. Si? Unha vez máis, inhalo arriba. Exhalo, baixo, elongando. Inhalo, peño, subo hasta a mitade, abro o peito, miro adiante, exhalo, relajo. Inhalo, miro adiante, preso os talóns, subo, empujo, chamo. Exhalo, baixo polo centro. Unha máis, inhalo, arriba. Exhalo, baixo, elongando. Inhalo, subo hasta a mitade, miro adiante. Exhalo, relajo. Inhalo, miro adiante, preso os talóns e empujo, chamo arriba. Exhalo, baixo polo centro. Vale, comenzamos con o noso primeiro saúdo. Imos facer un saúdo completo. É un saúdo vinyasa, un saúdo máis fluido. Agora vos digo se é moito para nós onde nos quedamos. Entón, imos empezar brazos adiante, inhalo, subo os brazos polo fronte, empujo a pelvis hacia adiante, contraio glúteos, miro adiante. Exhalo, baixo, elongando. Inhalo, miro adiante, alargo, subo ata a metade. Exhalo, relajo. Inhalo, un paso grande atrás, o máis atrás posible, con o noso pé dereito. Abro o peito. Miro adiante. Se isto é moito para min, baixo a rodilla. Se podo me quedar aquí, se non baixo a rodilla. Vou baixar a rodilla, relajo os empeines, arriba o tronco. Me quedo aí 3, 2, 1, baixo, brazos polos lados, levanto a rodilla de atrás, paso atrás co pé esquerdo, Adho Mukha Svanasana, can boca abaixo, axusto a posición, empujo cas mans no chan, separo os dedos das mans, talóns hacia a terra, doblo as rodillas a que se necesito. Nos quedamos 5, peñas nalgas ben hacia o teito, ombros hacia atrás, longe das orellas, 3, 2, 1,
inhalo, plancha. Nesta secuencia, se isto é moito, quedámonos no can boca abaixo e esperamos a que nos subamos, verdad? Exhalo, baixo, peito, barbilla. Inhalo, empujo mediante e arriba. Para cobra, e atrás, e arriba, can boca abaixo. Se esta baixada é moi rápido, esperamos aquí. E agora imos xuntos. Levanto perna dereita arriba, talón esquerdo. Miro o espazo entre as mans, un paso adiante, o máis cerca posible, senón me axudo ca miña man dereita. Abro o peito, miro adiante. Eso, 3, 2, 1. E volvemos un paso adiante co pé esquerdo, inhalo. Relajo todo. Doblo rodillas, miro adiante, peso os talóns, empujo o chan, inhalo arriba. Exhalo, baixo polo centro. Segunda volta. Co lado esquerdo. Inhalo, subo os brazos polo fronte, empujo glúteos, miro adiante. Exhalo, baixo, non gano. Inhalo, miro adiante, subo ata metade. Exhalo, relajo. Inhalo, un paso atrás co pé esquerdo, ben atrás. Abro o peito. Baixo a rodilla ou non, cada un onde poda. Quedo aí. 3. Se pode estirar os brazos. 2. 1. Volvemos. Levanto a rodilla esquerda, un paso atrás co pé dereito, para o can, boca abaixo, inhalo. Axusto a posición, tomo o meu tempo. Veña, empujo os brazos lonxe das muñecas. Nalgas ao teito, talóns hacia o chan. Barriga dentro. Respiro, 4. 3. 2. Quedámonos aquí, se nos costa baixar o chan en vinyasa, así un pouco máis fluido, esperamos aquí a que volvamos a esta mesma posición. Se vamos ben, imos a plancha, inhalando. Exhalo a chaturanga, rodillas, peito, barbilla. Inhalo a cobra, contraio glúteo sobre o peito, exhalo, can boca abaixo. Sí, perna esquerda arriba. Agora vamos todos. Talón dereito, miro adiante, un paso adiante, inhalo. Veña, axudo no que necesite para traer o pé o máis adiante posible. Abro o peito, miro adiante. Respiro. Vamos un paso adiante co pé dereito, inhalo. Exhalo, relajo todo. Inhalo para subir, doblo rodillas, miro adiante, peso nos talóns, empujo, chan. Arriba. Exhalo, baixo polo centro. ¿Sí? Vale, imos repetir unha vez máis cada lado. Sí, añadindo unha variación, un poquinho de torsión. Seguimos. Alineamos pés, pelvis. Inhalo, arriba os brazos, pelvis adiante, empujo, pelvis adiante. Exhalo, baixo, non gano. Inhalo, subo ata a metade. Exhalo, relajo. Un paso atrás co pé dereito, ca perna dereita, ben atrás, longe. Baixo, rodilla o chan se necesito, se podo me quedo aquí. 3. 2. 1. Abro o peito. Inhalo para can boca abaixo, un paso atrás co pé esquerdo. Axusto a posición. Veña, 3 respiracións aquí. Respiro, 3. 2. Baixamos, vimos a plancha, é moito para mí, me quedo aquí, espero o seguinte exercicio. Inhalo, plancha, agarro o abdomen, ombros atrás, exhalo a chaturanga, rodillas, peito, barbilla. Inhalo, diante e arriba para cobra, apreto glúteos, ombros abaixo. Exhalo, vou atrás e arriba, can boca abaixo. Perna dereita arriba, talón esquerdo arriba, miro o espazo entre as mans, inhalo un paso adiante. Sí, axudo que se necesito. Baixo agora, sí, isto é o que imos añadir nesta secuencia. Baixo agora a rodilla esquerda. Poño a miña man esquerda na parte interna do pé dereito. Empujo chan aí. E imos facer unha rotación hacia o noso lado dereito. Estiro o brazo dereito arriba, abro o peito, viro hacia arriba. Se estou aquí ben, seguro que quero probar, estiro a miña perna esquerda rodilla. Se non, manteño no chan. Respiro, 3. Veña, hai espacio aquí entre os ombros, non me comprimo. Estiro, alargo todo, 2. 1.
Volvemos. Vale, un paso adiante agora co pé esquerdo, inhalo. Exhalo, relajo. Subimos, inhalo, doblo rodillas, peso os talóns, empujo xa arriba. Exhalo, baixo polo centro. Moi ben, dado, perna esquerda. Cuarta volta, sí, última volta. Inhalo, arriba os brazos polo fronte, empujo a pelvis, miro adiante. Exhalo, baixo, non mando. Inhalo, abro, subo ata metade. Exhalo, relajo. Inhalo, paso atrás, esquerda. Abro o peito. Me quedo 3, se moito, baixo as rodillas. 2, ombligo atrás. 1, cambio boca abaixo, un paso atrás co pé dereito, arriba pelvis. Axusto a posición, busco a conexión, empujo cas mans e sinto que se estiren o tendón de Aquiles, levo os talóns hacia o chan. Se non podo, non importa, doblo as rodillas. Me quedo 3, 2, teño mirada nos pés. Quedamos aquí, se moito vir. Baixar, si non, ximos a vai a plancha inhalando. Agarro o abdomen, ombros atrás. Exhalo a chaturanga, rodillas, peito, barbilla. Empujo diante e arriba, inhalo, cobra. Apreto glúteos, abro o peito, exhalo. Atrás e arriba. Can boca abaixo. Levanto a perna esquerda, talón dereito arriba. Miro o espazo entre as mans, inhalo un paso adiante. Baixo a rodilla dereita. Manteño a miña man dereita na parte interna do pé esquerdo. Podo relajar aquí os empeines. Empujo chan con esta man dereita. Abro o peito, estiro o brazo esquerdo arriba, miro arriba. Se podo, levanto a rodilla de atrás, respiro 3, 2, 1. Volvemos. Damos un paso adiante co pé dereito, inhalo. Exhalo, relajo. Doblo rodillas, peso os talóns, miro adiante. Empujo cos meus talóns, inhalo arriba os brazos. Exhalo, baixo, polo centro. Moi ben. Se vai moi rápido, collemos o noso ritmo. A parte que nos importa, quedamos aí, esperamos o seguinte exercicio. Vamos co guerreiro 2. Separo ben as pernas. Abrimos pé dereito, hacia o lado dereito, alineo talón, puente, pelvis o fronte, doblo a rodilla, dirijo a miña rodilla hacia atrás, miro que me vexo o dedo gordo do pé dereito, pelvis o fronte, peña forza no medio das dúas pernas, pero tamén sinto o meu talón esquerdo ben anclado no chan. Rodo esa musculatura hacia atrás, pubis hacia o ombligo, espalda larga, guerreiro 2, alargo os brazos, como se quixera separarlos do tronco, miro a miña man dereita. Me quedo aí, respiro 3, 2, 1, se podo baixo un poquinho máis. Empujo chan co pé dereito, estiro. Vamos a trikonasana. Inhalo aquí, exhalo a pelvis, vai hacia o lado esquerdo. Alargo, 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 torso o máximo posible. Apoio a miña man no muslo ou na canilla, na tibia. Si, intento non na rodilla. Abro o peito, intento que a pelvis non se vai hacia atrás. Miro arriba, trikonasana, me quedo. Forza nas pernas. Respiro 3, 2, 1. Para desfacer, dobramos a rodilla dereita. Volvemos ao guerreiro. 2, empujo chan e cambio de lado. Abro esquerda, chequeo talón puente na mesma liña, pelvis o fronte, doblo rodilla, dirixo hacia atrás, abrindo ben a pelvis e os muslos, pelvis o fronte, pubis hacia o ombligo, alargo os brazos, miramos a man esquerda, me quedo o máis quieta posible, 3, 2, estiro a perna esquerda para trikonasana, empujo o meu lado da pelvis dereito hacia fora, alargo o tronco, alargo, vou longe, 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 o meu máximo. Cando chego ao máximo, apoio a man na canilla ou no muslo, abro o peito, cuidado, intento que a pelvis non se me vai hacia atrás, se vai ben, miro arriba, e non fai falta equilibrio, forza nas pernas aquí.
Sí, se me costa sempre podo doblar un pouco a rodilla, se me sento moi inestable aquí. Vale, 3, 2, 1, doblo a rodilla esquerda, empujo xa para subir, abro, moi ben, mansa cintura, abro o peito inhalo, miro arriba, exhalo outra vez, doblo, dentro a pelvis, dentro o fémur, elongando a espalda abaixo, levo, intento levar a miña coronilla, o tope da cabeza hacia o chan, me quedo aí, respiro, 3, solto, intento estirar as rodillas o máximo posible, pero doblo se necesito tamén. 2, 1, e subo, miro adiante, subo alongando, agarro o abdomen, e anclo ben os talóns ao chan, arriba, arriba, arriba. Vale, volvemos. Moi ben, alineamos os pés ca nosa pelvis. Mesma distancia. Veña, agarro o abdomen. Imos subir, levantar os talóns do chan. Sí? Veña, equilibrio, forza aquí. Se isto é imposible, obviamente, poñemos os talóns no chan. Veña, imos sentándonos como hacia atrás. Como, así como facendo unha silla. A posición da silla. Verdad? Os brazos elongas hacia adiante. Abdomen ben agarrado. Diriximos o sacro hacia o chan. Veña, me quedo aquí. 3, 2, vale, talóns abaixo, subo os brazos, círculo. E imos outra vez un pouquinho máis, se podemos baixar un pouco máis. Arriba talóns, doblo rodillas. Veña, vou un pouquinho sentándome como hacia atrás. Veña, pero sen arquear a espalda. Dirixo o sacro hacia abaixo, intento baixar un pouco máis. Veña, veña, aquí nese equilibrio me quedo. 3, 2, arriba, inhalo, exhalo baixo. Veña, última vez, imos ir un poquinho máis abaixo, se podemos, cada un o que poda. Vamos arriba os talóns, forza nas pernas. Veña, tamén activo a parte interna dos muslos, levando un poquinho peso nos dedos gordos dos pés. Veña, ombrigo dentro, levo o sacro ou os isquios hacia o chan, baixo un poquinho máis, cuba aí hacia atrás. Veña, baixo un poquinho máis. Baixo un poquinho máis, se podo, me quedo. Veña, manteño os talóns doblados. Me quedo, moi ben, vale. Buscamos o chan para sentarnos. Cruzamos as pernas, subimos os brazos, unha posición cómoda. Aquí ou plantas dos pés tamén, o que nos sexa máis cómodo. Inhalo arriba, exhalo largo. Relajo o cuello. Hombros, e me quedo aquí, respiro, relajo o cuello, subo redondo, e ímonos poñer boca arriba. Doblamos a nosa rodilla dereita, traemos hacia o peito e estiramos ben a nosa rodilla esquerda, ou a nosa perna esquerda, ben no chan. Me quedo aí uns segundos, intento pegar todo a parte de atrás do corpo, ao lado esquerdo, no chan. Abro ben o peito, respiro aí. E agora intento estirar un pouquinho a perna. Me quedo un pouco máis, intento pegar o muslo, así as miñas costillas hacia o meu abdomen. Respiro, agora vou co talón hacia o teito. Manteño o peito ben aberto. E se podo vou un pouquinho máis. Relajo. Podo xogar aquí simplemente intentando estirar un poquinho a rodilla sen que se separe o muslo do abdomen. Intento simplemente estirar un pouco e doblar. Sí, un poquinho. Imos manter a rodilla doblada, relajo o pé. Poñemos a man dereita na nosa rodilla dereita. E agora imos abrir a pelvis, imos abrir a perna, a rodilla hacia o lado dereito, intentando que non se separe o lado esquerdo da pelvis. Sí, abro. Veña, poño a miña man na parte interna da rodilla e estiro o brazo esquerdo ca palma da man hacia arriba e miramos a nosa man esquerda. Quedamos aquí, traballo o lado oposto, traballo empujando o meu lado esquerdo hacia o chan, a vez que polo lado dereito quero abrir a pelvis, quero levar a rodilla hacia o chan. Respiro, 3, 2, 1, vale, subimos.
rodilla ao centro, e agora, ca man esquerda, estiro o meu brazo dereito ao lado, palma da man hacia abaixo, e facemos unha rotación hacia o noso lado esquerdo. Se podo, miro a miña man dereita. Veña, estiro aquí todo o lateral glúteo, lumbar, respiro, e volvemos, cambio de lado, estiro ben a miña perna dereita, doblo a esquerda, manteño ben cerquiña do peito, veña, intento pegar toda a parte de atrás da miña perna dereita ao chan, eso, me quedo aí uns segundos, deixo que se estire ben o fronte da pelvis, se podo estiro un pouco a rodilla, intentando manter o muslo o máis pegado posible ao meu peito, as miñas costillas. Estiro un pouquinho máis, e doblo, inhalo, e exhalo, apoio con talón, unhas 3 veces, e doblo, abro pelvis, abro, levo a rodilla esquerda hacia o chan, abrindo ben o fronte, sen que se me despegue o meu lado dereito, sigo traballando con ese empuje hacia o chan, estiro a miña man, meu brazo dereito, e miro hacia o lado dereito, me quedo aí, vale, volvemos, subo rodilla, a miña man dereita, vou a perna esquerda, e agora estiro o meu brazo esquerdo ao lado, ca palma da man hacia abaixo, e levo a miña rodilla hacia o lado dereito, facendo unha rotación, unha torsión, e se podemos, miramos a nosa man esquerda, disfruto desta torsión, deste estiramento en todo o lateral da pelvis, glúteo, lumbares, espalda, e subimos, doblamos as dúas rodillas, pego ben as pernas, veña, desperto, imos ir a Navasana, si traballo un pouquinho no noso abdomen, entón doblo as rodillas, despego a cabeza, veña, intento buscar que o peso das pernas me levante, longo, espalda ahora, crecemos aí, ombligo dentro, cuello largo, hombros abaixo, se podemos, estiro os brazos e nos quedamos aquí na Navasana, 5 respiracións, 4, tamén se pode, intento estirar un pouquinho máis as pernas, 3, veña, o abdomen ben agarrado, 2, 1, moi ben, imos doblar as rodillas, sí, un pouco, levando a perna dereita por diante, cruzo, os brazos tamén se van adiante, inclínome hacia adiante, e empujo cas miñas mans no chan, e intento despegar un pouquinho a pelvis ao cu do chan. Abro o peito, miro adiante, ombligo atrás, se podo me quedo 3 respiracións, 2, 1, sento, e arriba as rodillas, para Navasana, largo, veña, forza no abdomen, facemos así un pouquinho de traballo abdominal, 2, eso, alargo, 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 e agora cruzo a miña perna esquerda por diante, sí? Poño as mans hacia diante, inclino hacia diante, veña, e intento despegar o cu, se non chego, bueno, se non temos ladrillos cun par de libros tamén nos poden servir, calquera cousa que gañemos altura se nos costa moito, chegar ao chan non é fácil, se poñemos os libros e nos crea un pouco de altura, apoiámonos neles, como se foran 2 ladrillos de yoga, e axudaríamos tamén nesa posición se nos resulta imposible. Igualmente, se non é para nós, tampouco a facemos, sí? En calquera caso, temos a opción dos puños tamén, se me molestan as muñecas, poño os puños ben cerrados, e despego a pelvis aí, abro o peito, veña, me quedo 3, ombligo atrás, 2, 1, e me sento. Vale, última, subo unha rodilla e outra, Navasana, 5 respiracións, xa estamos, alargo, 3, perdón, 5, 4, 3, 2, senón tamén me podo agarrar, se me está cargando moito as lumbares, me agarro, 1, vale, descanso, vale, cruzamos as pernas, subo os brazos, inhalo, exhalo, vou adiante, redondeo a espalda, descanso as mans no chan, se podo, intento manter a pelvis pegada, relajo o cuello, veña, ombligo dentro, respiro, 3,
2, relajo os ombros. 1, e subo redondo. Vale, dende esta posición, imos traballar un poquinho na apertura da pelvis. Dende esta posición, sí, imos levantar a nosa rodilla dereita. E se podemos, cruzámola hacia o lado esquerdo, levando o noso talón esquerdo aquí hacia o glúteo, verdad? Entón, perna esquerda, talón aquí, a debaixo da perna dereita, así o glúteo, perna dereita, cruza sobre a perna esquerda, vale? Se isto me resulta imposible para a miña pelvis, non cruzo tanto, me quedo aquí. É importante que teñamos os dous isquións no chan, sí, os dous osos, os dous glúteos no chan. Vale, e longo a espalda, poño as yemas dos dedos aos lados, crecemos aí, abro o peito, veña, deixo que se estire ben esta parte ben interna da pelvis, glúteo. Vale, e agora moi despacio imos hacia a diagonal, sen doblar a espalda, simplemente inclino un poquinho hacia adiante. Veña, temos que sentir un estiramento moi intenso agora. 2, intento non apretar, simplemente respiro, intento relajar a musculatura. 2, 1, e subo. Cambiamos de lado. Sí? Agora, doblo, perna dereita, levo o talón hacia o glúteo esquerdo, cruzo, perna esquerda sobre o muslo dereito. Alargo a espalda. Sí? É moito para min, non cruzo tanto. Tamén acordadevos de que nestas posicións sentadas sempre nos podemos sentar con algo de altura se nos incomoda moito estar sentada. Sí? Nun par de libros, nun cojín que sea duriño, vale? Que nos facilita a postura. Veña, largo a espalda. E imos inclinando hacia adiante, intentando buscar unha línea diagonal sen doblar. Debo notar ahora máis intensidade. Respiro. Solto, intento non apretar. Vale, subimos. Separamos as pernas aos lados, donde podamos tamén. Espalda recta. Levanto o meu brazo dereito, inhalo. Exhalando, estiro, me levando a miña man en dirección ao dedo, o pé esquerdo. Abro o peito. Miro fronte ou hacia arriba. Respiro 3, deixo que se estire todo o lateral. Abro espazo entre as costillas. 2, 1, subo, inhalo, alargo. Exhalo, baixo, cambio de lado, inhalo, alargo, exhalo, inclino-me. A miña man en dirección ao pé. Abro o peito, manteño o espazo alrededor do cuello, ombros relajados. Pelvis no chan. 3, 2, 1, subo, inhalando, alargando. Pechamos as pernas, tumbámonos boca arriba. E imos facer agora a postura de Halasana ou postura do arado. Sí, tamén imos despacio. Doblo as rodillas, vale? Brazos pegados ao torso, ben estirados, abro o peito, activo a musculatura dos meus brazos. Veña, balanceo un pouco as pernas, levándoas hacia atrás e preparo as miñas mans para ir directamente hacia detrás da pelvis. Teño os brazos ben pegados ao torso, os codos ben pegados ao torso. Si, aí camiño un pouco, escalamos pola espalda un pouquiño. Veña, vou, se podo, levo os dedos dos pés a parte de atrás, hacia o chan. Cuidado co cuello, se isto non é para min, vou donde podo. Vale, o cuello está completamente relajado. Veña, vou escalando un pouquiño máis. Meto os brazos dentro como se quixera poñeros debaixo da espalda, detrás da espalda. Manteño o ombligo hacia dentro. Dende aquí, imos a subir a vela, elongando o máximo posible, buscando a línea vertical o máximo posible. Pego ben as pernas. E baixo despacio a Halasana. Veña arriba, inhalo. Pódome quedar nunha destas posturas
Si, non teño por qué facer o mesmo. Se non é para min. Vale, podome quedar unha postura un pouquinho menos intensa e simplemente quedarme aí uns segundos tras respiracións o que poda é descansar, si? Vale, se conseguimos chegar aquí, volvemos á posición da vela e imos intentar baixar dende esta verticalidade unha perna hacia o chan, a perna dereita, e intento tocar e volvo. E vou ca perna esquerda e volvo. Unha vez máis cada lado, baixo dereita e volvo. Baixo esquerda e volvo. Moi ben. Traemos as pernas un poquinho máis paralelas ao chan, soltamos as mans, palmas das mans hacia baixo, forza nos brazos, veña, baixamos despacio. Forza no abdomen, controlamos o movimento co abdomen, sen levar carga aos ombros. Moi ben, vou baixando as pernas, doblo rodillas, separo rodillas hacia os lados, xuntando as plantas dos pés. Si, abrimos a pelvis. Imos facer unha variación da postura do peixe. Entón, dende esta mesma posición, imos empujar cos nosos codos no chan. Si, para que se vexa. Si, e separo a espalda. Si, a miña pelvis está no chan, os codos empujan, hai un arqueamento. Intento levar o tope da miña cabeza hacia o chan, abrindo ben o peito. Me quedo aquí. Moito para min, vou un pouquinho menos ou simplemente non o fago. Cuidado se hai problemas cervicales, que pode presionar un pouco. Un molestar non facemos. Respiro 3, abro o peito 2, 1, relajo. Traemos as rodillas ao peito, balanceo de lado a lado, estiro os brazos en cruz cas palmas hacia arriba. Inhalo aquí, exhalando facemos unha torsión, levamos as nosas rodillas hacia o chan, hacia o lado dereito, en dirección ao noso codo dereito. Relajo completamente as pernas, a pelvis, e miramos a man esquerda. Respiro 3, e solto, disfruto desta torsión. 2, 1, inhalo arriba, exhalo, deixo caer as pernas ao outro lado, miro ao lado contrario, respiro 3, 2, 1, inhalo arriba. Vale, e imos relajar. Podemos quedarnos aquí cas rodillas dobladas ou imos a posición de Savasana, postura do cadáver de relajación. Estiro as pernas, deixo que os pés se caen hacia os lados, separo os brazos do torso, palmas hacia arriba, pechamos os ollos, escoitamos a nosa respiración. Buscamos unha respiración larga e fluida. Cando exhalo, deixo que se relaje a musculatura do corpo. Solto calquera forza que poda estar facendo. Deixo que se relajen os pés, tobillos, pernas. Deixo que se relaje a pelvis, todos os músculos alrededor da pelvis, a espalda, os ombros, brazos, muñecas e dedos das mans. Deixo que se relaje o cuello, cabeza, toda a musculatura da cara, a mandíbula,
todo o corpo. Moi despacio podemos ir movendo os dedos dos pés e das mans, balanceo a cabeza dun lado e outro, sentindo o seu peso. E nos imos recostando sobre o noso lado dereito. Podemos usar o noso brazo de almohada, quedamos aquí en segundos. Levamos as pernas hacia diante, sentámonos. Buscamos unha posición cómoda. Alargo os brazos, subo os brazos inhalando, miro arriba. Xunto as palmas das mans, traio as miñas mans hacia o peito, hacia o esternón. E aquí terminamos a nosa sesión de hoxe. Namasté, moitas gracias e que teñades todo un moi bo día, moi boa tarde. Esta sesión podedes facer cando queirades, sirve para a mañá ou para a tarde.